todos disculpar polo retraso, que vamos un poquinho retrasados, pero, bueno, espero que podamos desarrollar con normalidade toda a sesión deste pleno igual. Empezamos polo primeiro punto, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Alguna cuestión á acta ou votamos? Bueno, faltanos todavía Johnny, que non chegou, pero non sei se tuvo algún problema de última hora, pero disculpámoslo, eu creo que vai chegar ao largo do pleno. Vale. Sigo co que falaba da acta, da aprobación da acta. Se non hai ninguna cuestión, pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da acta. 12, unanimidade. É día 30, verdad? Segundo punto. Expediente de bonificación ou exención tributaria. Bueno, temos aí unha proposta de unha actividade que xa temos un acordo plenario de, bueno, non recordo exactamente a fecha, pero de fai pouco tempo, que xa foi incluso unha renovación desa exención de impuestos para termos as empresas que se sitúan aquí por primeira vez. Entonces, pues propoñemos tamén que neste caso, que é a favor de Carmen Figueroa Lorenzo, respecto ao inmoble de referencia tal, establece o porcentaxe de bonificación do 50% da cota íntegra do imposto conforme ao previsto na ordenanza fiscal vixente segundo a superficie destinada ao despacho profesional, que era o que quería decir eu, para que se soupera ben o que era. A superficie destinada ao despacho profesional que en todo caso será obxecto de cálculo exacto na liquidación do vicio. Non sei se hai alguna intervención con respecto a isto. Sí. Denegado. Bueno, adiantando, non, que o noso grupo municipal se vai a abster nesta materia. O noso grupo nada obsta, nin nada ten en contra o establecemento de empresas ou actividades comerciais aquí na localidade. De feito, o noso grupo ten presentado medidas e iniciativas en pleno para o estímulo da actividade comercial ou a prestación de servicios en Outeiro de Rei. Medidas e iniciativas, por certo, aos que o equipo de goberno ten votado reiteradamente en contra, non? Neste caso, a persoa solicitante, e así o acreditado documentalmente, vive en Lugo, traballa en Lugo, está empadronada en Lugo, realiza ali a súa actividade principal, compromete a realizar unha serie de actividades culturais ou que puderan ser de interese para Outeiro, o cal non negamos en modo algún, pero que non se realizaron no pasado en ningún momento en Outeiro de Rei e non se están realizando en ningún momento no presente en Outeiro de Rei. É unha proclamación a futuro que parece que se van a realizar, pero de momento non se están realizando. Por último, non parece haber un especial interese en materia de contratacións porque as dúas persoas solicitantes son autónomas e levan anos realizando a súa actividade. É dicir, non están poñendo encima da mesa contratacións ou ni siquiera a idea ou proxecto de contratación de persoas do Outeiro de Rei, co cal realmente non vai haber creación de postos de traballo. As altas na Seguridade Social, se quere ver así, xa están dadas, non? Xa son persoas na súa prestación profesional. Existe unha intención, é o motivo por que nos abstemos, en última instancia existe unha intención, pero non existe unha realidade, non? O propio alcalde acaba de dicir agora que a bonificación está para empresas que se sitúen, e o certo é que esta non está situada no Outeiro de Rei. Nada obstaculizaría o noso voto a favor diante dunha solicitude, por exemplo, con persoas empadronadas aquí, que creasen postos de traballo aquí ou tivesen intención de facelo, alguén que tivese un histórico de actividades culturais ou de divulgación xa feitas en Outeiro de Rei, pero coa documentación que temos neste caso non sucede isto, non? Co cal xéranos dúbidas do beneficioso neste momento para o Concello de Outeiro de Rei de recoñecer estes beneficios
fiscais. Xa digo, é unha abstención, non é un voto en contra. Por suposto, o máximo parabén ás persoas que queiran vir a vivir aquí e exercer aquí a súa actividade profesional. O que nos xera dúbidas é que realmente agora, no momento de hoxe, a 30 de abril, non existe un especial interese en Outeiro de Rei porque as actividades non se están realizando. Nada máis, ese é o único motivo de abstención do noso grupo. Gracias. Eu creo que realmente ou é que non conoce a ordenanza, non a quere interpretar, quere dicir o que lle parece, como fai casi sempre. Realmente, se estuvera aquí asentada xa non podría optar a isto. Evidentemente, isto é sempre para empresas novas que veñen crear actividade económica a Outeiro de Rei. En principio é a proposta que fai, se non a fai, evidentemente, non a poderá ter. Nosotros a reconocemos porque así non o propoñen e creemos que se sitúa en Outeiro de Rei, pois lógicamente, e o pide, pois o vamos a facer porque ademais así o reconocemos e así o aprobamos en un pleno reciente, non fai moito tempo, que xa renovamos esta iniciativa que xa tiñamos desde fai moitos anos, de Concello Don Business no seu momento, emprendedor máis adiante se chamaba, e se segue chamando, e en base a eso, pois, facemos esas bonificacións para empresas que sin estar en Outeiro de Rei se veñen situar en Outeiro de Rei. Evidentemente poden estar dados de alta antes, poden ter actividade antes, ou poden non terla. Nos dá igual. O tema é que se sitúe en Outeiro de Rei, que se cree riqueza en Outeiro de Rei, que se desarrolle actividade económica en Outeiro de Rei, que se cree un empleo en Outeiro de Rei. Bueno, eu xa sei que ustedes son moito máis intervencionistas e que lles gusta buscar moitas cuestións para dificultar o máximo posible a xente o desenvolvemento empresarial e a creación de empleo, pero nosotros non somos iguales e evidentemente temos unha ordenanza aprobada que lógicamente vamos seguindo dándolle apoio nestas cuestións que o Pleno ten que aprobar para que se poidan materializar. Por lo tanto, nosotros sí que vamos a estar a favor e o PSOE dice que non quere intervenir, non? Entón vamos a pasar a votar. Votos a favor da proposta. Estaba pensando que antes tínhamos un menos. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 3. Terceiro punto. O terceiro punto é expediente de modificación e derogación da ordenanza que se aprobou, non sei a fecha exacta, pero fai un par de plenos ou así, ordenanza reguladora do viveiro de empresas, que faremos unha nova proposta con algúns cambios fundamentales na página 3, nave 2, 65,78 metros, que debía de estar equivocada, nave 3 e 4, 126,75 metros, nave 5 e 6, 126,75, nave 7 e 8, 131,56. Estas son precisións para que queden ben claras na ordenanza. Na página 9 creo que é DNI da persona ou persoas promotoras, que antes non decíamos personas, que poden ser varias. Memoria do proxecto empresarial anexo 2, acompañados justificantes. Esas son outras modificacións, son modificacións moi mínimas, pero que, bueno, que se detectaron polas persoas que redactaron isto e que consideramos que é conveniente deixar todo máis
claro posible. Na página 15, establece de forma transitoria a posibilidade de ampliación de estancia por un ano máis daquelas empresas asentadas no viveiro que obtiveron a prórroga extraordinaria adicional dun ano acordada pola Xunta de Goberno Local deste Concello en data 24 de 9 de 2020, expediente 788-2017, prórroga motivada pola crise económica derivada da pandemia do COVID-19, entendendo que ese ano adicional foi prácticamente perdido para o desenvolvemento da actividade económica dunhas empresas que se atopaban en fase de recente creación e que viron reducida a súa actividade a mínimos históricos. Previa solicitude das persoas interesadas procederá a aprobación da estancia por un ano adicional ata o máximo de 9 anos en total. E outra modificación, creo que non temos algo máis. Na página 23, documentación que se achega, son todo cousas moi técnicas. DNI da persoa ou persoas, como dixíamos antes, promotoras, má memoria do proxecto empresarial anexo 2. Na página 25, cubrir datos por cada promotor ou socio, descripción do proxecto, cubrir en folla a parte respetando a estrutura e puntos deste apartado. E creo que xa non temos máis modificacións. Entón, o que se trae a pleno é a aprobación desta nova ordenanza, por suposto a derogación da ordenanza que está en vigor neste momento. Non sei se hai algunha cuestión que queiran plantear, se hai algunha intervención por parte dos distintos grupos. Por parte do PSOE non, por parte do BNG. Desde a nosa parte, antes da intervención, queríamos plantexar unha cuestión de orde. O noso grupo presentou hoxe pola mañá emendas a esta nova ordenanza e queríamos saber se se van a tramitar, se se vai permitir a defensa ou se se quere facer unha, digamos, abordaxe xeral da ordenanza ignorando as nosas emendas. Nosotros traemos a presentación desta ordenanza, ustedes, se queren emendar alguma cousa, pois teñen o seu turno de intervención, digan o que queren decir, e nosotros contestaremos a súa intervención. Só para que quede claro, a vista do histórico no tramite desta ordenanza, entón, temos unha intervención para dicir, acaba de dicir vostede, o que queramos dicir e emendar o que queramos emendar. É isto así. Claro, como sempre, cando teño unha intervención. Nos, cando teño unha intervención, nunca lle decimos o que teño que decir. Non foi así no primeiro Solo pleno. faltaría. Non foi así no primeiro pleno. Foi así porque no pleno anterior dixamos que tiña 5 minutos para decidilo. Iso non quere decir que agora teña tempo ilimitado. Tranquilo, falaremos. Non ten tempo ilimitado. Falaremos agora disso. Vale. Entón, usted faga a súa intervención e faga do xeito que queira, só faltaba que eu lle dixera o que iba a decir. Moi ben. Non teño gana de decirlo, ni me interesa decirlo o que usted vai a decir. Usted diga o que quere decir e nosotros escoitámoslo e contestaremos no noso turno que nos toca para decir o que queremos decir. E votaremos ao final para aprobar ou non aprobar o que decida a maioría deste pleno, como fai sempre. E non pode ser de outra maneira. Ten a palabra. Moi ben. Antes de ir ás propostas de emenda que este grupo ten, que xa tivo a primeira vez e non se nos permitiu presentalas, temos que dicir que a historia desta ordenanza é, bueno, unha historia que queremos trasladar, non? A xente que nos está seguindo tamén pola televisión, o que vai haber en diferido é a historia da incompetencia dese grupo de goberno para gobernar, e do carácter autoritario e caciquil do señor alcalde, que non respecta as regras democráticas, tampouco a Constitución que xura o promete o principio do mandato. Esta é unha conclusión non é do noso grupo, é tamén da xustiza en sentenza en contra deste Concello. Que saiba a xente, non? Que nos ve, que o grupo político do goberno, cando pode, nunca presenta nada a este pleno. O primeiro que fai na legislatura é vaciar de competencias a un pleno e colocar todo na xunta de goberno, é dicir, decisións a porta pechada, sen vídeo e sin representación da oposición. Trae vostede, se pode utilizar o meu turno de palabra, dicir vostede que non me dirá a min o que teño que dicir e o que non, pois deixeme falar. Non pasa nada, por escoitar os grupos da oposición, señor alcalde. Trae vostede unha ordenanza a este pleno, porque non lle queda outra, non? Porque as ordenanzas as teñen
que aprobar aquí. Trúxoa en xuño do ano pasado. Este grupo político presentou un total de 11 mocións diseñadas para mellorar esta ordenanza, para fomentar o emprendedorismo feminino, para favorecer a xente moza, para favorecer o carácter emprendedor da xente adulteiro, para simplificar trámites administrativos, e vostede chegou á sala de plenos e dixo que non se podían defender as mocións, que se iban a votar todas en bloque. Fixo, ademais, cando ni siquiera a compañera... Perdone que vou interrumpir. Mentira que eu non lle deixara defender. Ten o seu turno de palabra despois do meu, se pode rematar. Sí que lle podo cortar a palabra, que para eso dixo vostede antes da intervención, vostedes terán o seu turno, cando o remate, pois teña a mínima educación de deixarme rematar o meu turno. Chegamos á sala de plenos, aparece vostede e di que non se pode votar, que digo que non se poden defender as mocións e que se voten en bloque. O noso grupo replica que isto non se pode facer e entón, cando vostede recúa, e di que temos 5 minutos para defender as 11 mocións e despois unha votación sobre as mocións. O noso grupo di que este tempo non responde a ningún tipo de carácter razonable, empeza o pleno e vostede vota as mocións sin defensa previa, cando a compañera, insisto, do Partido Socialista da Galiza ni siquiera tivera acceso ás mocións, e seguramente os seus concelleros e concelleras tampouco tiveran acceso a estas mocións. Vota as mocións a cegas, non se nos permite falar sobre a ordenanza, e non se nos deixa defender, non? Cando lle dicimos que a lei non permite tal cosa, vostede ignora, non? Nos vémonos na obriga de levar este comportamento caciquil e autoritario á xustiza, e saiba a ciudadanía que nos ve que o xulgado contencioso administrativo de Lugo nos dá razón, e voulles ler uns parágrafos desta sentencia que son bastante ilustrativos. Empeza dicindo a sentencia, cito textualmente: a la vista de que el municipio no tiene un reglamento interno específico, los tiempos los marca el alcalde, pero los mismos deben atender a la complejidad del asunto y ser proporcionados al tiempo. Di o xulgado expresamente que 5 minutos para defender 11 emendas non é un criterio que se sosteña nin o máis mínimo. Di o xulgado tamén: la inexistencia de un reglamento no Concello de Vero de Rei comporta inseguridade jurídica, que é algo que leva dicindo o noso grupo político polo menos os últimos 3 anos, ¿no? La concesión de 5 minutos, 30 segundos por enmienda para defender las modificaciones no obedece a criterios de razonabilidad, no permite realizar una exposición y defensa real de las enmiendas. Si no se puede defender un texto de xulgado, no hay información real sobre lo que es objeto de votación. Va entrando las enmiendas que non lle vai dar tempo a defenderlas outra vez. Se pode rematar. Continúe dicindo a sentenza que as facultades do alcalde non son absolutas e debe ser respetuoso cos representantes políticos. Para rematar, dicindo que este Concello do Vero de Rei promoveu unha lesión aos dereitos constitucionais deste grupo político. Non o dicimos todos, dio, neste caso, o xulgado de Lugo. Trae vostede agora unha reforma desa ordenanza, unha reforma que quere facer chegar aquí menos de 4 meses despois de ter aprobado a primeira ordenanza, o que xa de por sí dá a ver unha técnica normativa certamente cuestionable, non? E ademais faino vostede xuntando este expediente desta ordenanza a documentación que non estaba no primeiro. Enterámonos agora, non nos sabíamos en xuño, non nos sabíamos tampouco en novembro, que a aprobación definitiva que vostede foi a Coruña a contratar unha consultora estratégica para que lle redactara esta ordenanza, pagándolle, hai 2 proxectos de orzamentos de 2000 e pico, non sei cal foi dos 2 ou se foron os 2, en todo caso vai a contratar a unha consultora da Coruña para que lle faga o traballo, non? Para que lle redacte a ordenanza, incluído, ademais, algúns puntos que o noso grupo político tiña nas emendas, de que vostede ni siquiera nos deixou de defender. Non lle interesa escoitar a oposición, non lle interesa que a oposición fale no pleno, non lle interesa entrar en diálogo democrático con nós para poder mellorar eventualmente os textos que se presentan neste pleno. Indo xa agora as emendas que o noso grupo político quixo presentar no seu día, non se nos deixou, e queremos presentar e defender agora. A primeira delas terá que ver co artigo 8º da ordenanza. Neste momento, a ordenanza recolle no seu artigo 8º que deben abonarse, conforme establecido na ordenanza reguladora do precio público, as cotas correspondentes ao viveiro empresarial. Dicíamos en xuño, e volvemos a dicir agora, que parece oportuno que se vai a cobrar un prezo público se aprobe unha ordenanza de prezo público. Aparece na documentación adxunta a este expediente, pero non nos consta que a Xunta de Goberno Local ni siquiera se teña pronunciado sobre isto, co cal está aprobando vostede unha ordenanza que ten un prezo público sin regular o prezo público. E nós o que dicimos é que a tramitación debería ser conxunta para que cando entre en vigor
no momento que sexa esta ordenanza, se poidan cobrar os prezos públicos, porque se non hai ordenanza, por suposto, non se pode cobrar. O que lle estamos propoñendo é un cambio metodolóxico na tramitación desta ordenanza, o cual tampouco é descabellado, porque, insisto, a consultora que vostede vai a contratar a Coruña tamén lle fixo este traballo, é dicir, o traballo está feito. Nótese, ademais, e teña en conta a cidadanía que cando se debateu a primeira ordenanza, a consultora xa estaba contratada e o documento da ordenanza xa estaba entregado ao Concello. Entregouse un segundo documento en diciembre, por eso esta modificación. A segunda das nosas emendas insta a creación dun novo apartado no artigo 4º referido aos servizos que presta o viveiro. O artigo 4º relaciona unha serie de servizos que o propio viveiro, é dicir, a propia administración local, presta ás empresas que se asentan no propio viveiro, e nos pedíamos que se engadise o seguinte: asesoramento e acompañamento empresarial, realización e promoción de actividades formativas tanto empresas seleccionadas para participar no viveiro como para calquera outra empresa cita na localidade en materias que poden ser de especial relevancia para o empresarial local, como protección de datos de carácter personal, medidas de compliance empresarial ou moitas outras. A xustificación da emenda é que a administración local, na súa capacidade, e o propio viveiro podían promover un entorno vivo e proactivo para as empresas, proporcionándoles apoio nas etapas, sobre todo, iniciais dos seus proxectos e formacións en áreas de nova aparición. Insistimos, creemos que é algo pacífico que o Concello podería abordar sin un custo excesivo. Ademais, na nova ordenanza que se plantexa agora en decembro aparecen salpimentadas algunhas cuestións que están na mesma línea, co cal non parece haber motivo de oposición a esta emenda. A terceira das emendas é a creación dun apartado segundo no artigo 7º referido ás persoas beneficiarias. O que nos dicíamos daquela, e volvemos a dicir agora, é que se reservase un espazo en ningún caso inferior ao 20% entre os espacios do viveiro para a reserva preferente de proxectos promovidos por mozas e mozos menores de 35 anos, iniciativas de emprendedurismo iniciadas por mulleres ou persoas desempregadas de longa duración ou iniciativas pertencentes ao que se chama a economía social. Esta proposta de emenda estaría ao final na liña de outros textos autonómicos ou estatais, como a Lei de Igualdade Efectiva de Mulleres e Homes ou a Lei de Igualdade de Trato e Non Discriminación. Favorecería, como é evidente, as iniciativas empresariais de xente moza, o cal contribuiría en última instancia ao interés económico de Outeiro, permitindo asentarse a poboación que, se vemos os datos poboacionais de Outeiro, é unha poboación que realmente escapa en ocasións do Outeiro do Rei, ou non ten o Outeiro do Rei, por tanto, as posibilidades económicas ou laborais desexables. A cuarta emenda indica a creación dun apartado adicional no artigo 10º relacionado co punto de información do Concello de Outeiro do Rei. Dice na ordenanza que se promoverá a posta en marcha, defendemos que se inclúe na ordenanza a posta en marcha dun portal específico web da administración local. Xa existe algo relativamente similar na relación de empresas ou na lista de empresas que hai no Concello. Nós pedíamos dar unha pequena volta a isto nun portal específico dedicado á actividade empresarial do municipio. Podería servir para portal e darse a coñecer o exterior ás empresas do municipio e, en concreto, especialmente para aquelas do viveiro. Recordamos, empresas ou persoas emprendedoras nas súas etapas iniciais. Recomendábamos chamarlle a isto punto de información, web, a través dun portal específico como teñen outros concellos, para chamar un pouquiño máis á inversión e animar un pouquiño máis ao emprendedurismo. A quinta das emendas propón unha modificación do artigo 20 da ordenanza no sentido de ampliar o período de uso inicial gratuito dos espazos. De novo, a xustificación da propia emenda sostense por si mesma é quizáis para fomentar ou axudar a esas iniciativas que están nos seus primeiros tempos a non ter ese custo no momento inicial e, por tanto, ter unha maior viabilidade nas etapas iniciais da posta en marcha da empresa. A sexta emenda propón a modificación do artigo 11 da ordenanza, en concreto, unhas correccións necesarias con relación á Axencia de Desenvolvemento Regional da comarca de Lugo. Dicíamos, entón, que, agás erro por parte do noso grupo, o Outeiro do Rei non tiña unha Axencia de Desenvolvemento Local e creíamos que había que facer un pequeno axuste a sétima das emendas. Propón a alteración da documentación necesaria para acceder ao viveiro de empresas. Simplifico, non? E vou directamente á xustificación. Unha carga documental excesiva ou con proxectos extraordinariamente complicados ou, de dificultade elevada a un empresario ou empresaria na súa primeira etapa ou nas etapas iniciais pode suporlle un obstáculo
ou en todo caso unha molestia excesiva para animarse a candidatar o viveiro. A simplificación de trámites podría animar, insisto, que máis emprendedores ou emprendedoras puidesen acudir a este viveiro, por tanto garantir en maior medida o seu éxito. A oitava das emendas propón a inclusión de 2 novos puntos no artigo 14 na distribución da puntuación máxima. A puntuación máxima que pode acadarse no apartado é de 40 puntos, e nós dicíamos que se valorase con 5 puntos adicionais os proxectos empresariais promovidos por persoas empadronadas en Outeiro de Rei ou empresas que tivesen a súa sede social e fiscal no territorio do municipio. De novo, autoexplicativa esta emenda, o que busca é asentar poboación aquí, animar a xente que está xa en Outeiro de Rei a que se anime e poble, ou enriqueza o viveiro de empresas e, en todo caso, darles un motivo adicional para quedar aquí en Outeiro de Rei. Dicíamos 5 puntos adicionais tamén para proxectos que sexan promovidos por mozas e mozos menores de 35 anos, iniciativas de emprendedurismo iniciadas por mulleres ou persoas desempregadas de longa duración ou iniciativas empresariais pertencentes á economía social. Creo que son 3 sectores estratégicos e que se xustifican tamén por si mesmos. Son sectores poboacionais en maior risco de vulnerabilidade social de que aos que a administración local pode achegar, digamos, un apoio adicional. A novena das emendas e última, neste caso, propón a inclusión dunha mención adicional no artigo 26, que é a seguinte: o Regulamento de Uso Interno das Instalacións do Viveiro será aprobado eventualmente no Pleno Municipal, publicarase na ordenanza no portal web que nós mencionábamos con anterioridade no artigo 10. Ligando esta emenda cunha das anteriores, nós dicíamos xa en xuño do ano 25 que esta proposta de ordenanza se tiña que acompañar dunha ordenanza de prezos públicos e dun regulamento de uso interno. Naquel momento non se nos deixou defender isto, e agora, en abril de 26, enterámonos que por detrás o Concello estaba contratando unha empresa para facer unha ordenanza de prezos públicos e un regulamento de uso interno, como nós dicíamos. Se se tivese escoitado o BNG en xuño do ano 2025, pois quizás nos podíamos ter aforrado toda esta viaxe, podíamos ter aprobado a ordenanza no propio xuño do ano 2025, podíamos ter aforrado ao Concello a contratación dunha consultora externa, que desde logo non parecía facer excesiva falta. Le pechamos a intervención, en todo caso, lamentando de novo a actitude desta alcaldía, alegrándonos pola sentencia do Tribunal de Instancia do Contencioso Administrativo de Lugo, que por fin parece recoñecer que este grupo non di nada fora de lugar cando di que a inseguridade xurídica ou o carácter autoritario deste alcalde son protagonistas nos plenos. De momento, nada máis, señor alcalde, moitas gracias. Quedamos en que non tiña intervención, pero nada. Bueno, pois, como sempre, por outro lado, tamén quero mirar o tempo que lle dedicou, que eu apuntei aquí a 12:38, estamos ahora nas 12:51. Bueno, un pouco para que quede constancia perfectamente no vídeo tamén do tempo que lle dedique, non? Entonces, con respecto a unha serie de cuestións, se non me interesara que a oposición falara no pleno, non seríamos, e sobre todo non se divulgara, non seríamos pioneros en colgar os plenos tal como se desarrollan. Porque somos pioneros de fai xa, pois non recordo, pero ao mellor 20 anos ou algo polo estilo. Ademais, agora se transmiten en directo. Mira, se temos interese en que ustedes falen e digan o que queiran. Porque ademais, canto máis falan, máis tempo están na oposición, que levan xa 40 anos así, levan 40 anos falando e levan 40 anos na oposición. E usted igual cree que é que está máis capacitado que os seus compañeros anteriores, e eu pronostico que seguramente vai ter menos votos que os seus compañeros anteriores. Pero bueno, alá ustedes que ese non é a miña preocupación nin o meu problema. Ese é o seu problema. Que se aproba outra ordenanza de precio público, pois aprobou, además ustedes ven a Xunta de Goberno 30/10 do 2025, publicouse no BOP o 8/11 do 2025, o sea, mentindo como sempre, non? Permita sentarse a población, pois home, darnos a nosotros de leccións de asentamiento de población, pois eu creo que ningún concello do bloque, nin naide do bloque que teña responsabilidade de goberno na provincia de Lugo nos pode dar ninguna lección. Mas ben, todo ao contrario. Os que non teñan responsabilidades, bueno, pois ao mellor entendo que se poden considerar máis listos que os que do seu partido incluso onde gobernan
e que ao mellor son máis capaces, pois xa o veremos. Desde logo, neso estamos bastante satisfeitos. Todo é mellorable, podemos mellorar e seguiremos traballando para mellorar, pero o asentamento de población no Concello de Outeiro de Rei está bastante por diante dos concellos onde ustedes gobernan na provincia de Lugo. Que algúns ao mellor deixan de gobernalos con certa rapidez. Escapan de Outeiro, non, veñen para Outeiro, que é distinto. Temos un polígono industrial bastante desarrollado, que me gustaría que fora máis grande, pero para o tamaño do noso concello e de onde arrancamos, pois realmente tamén é comparable con calquera concello do entorno e do noso tamaño. Bueno, dice que chamar máis a inversión, pois evidentemente nos gustaría chamar ao máximo posible, pero desde logo que as medidas que ustedes ofrecen creo que non vamos a chegar a ninguna parte. Non ten a esencia de desenvolvemento local, pois é mentira. Temos un agente de desenvolvemento local. Non sei como realmente é capaz de decir esas cousas sendo absolutamente mentira. E que dicen ustedes que buscan asentar población. Bueno, pois buscarán, pero onde gobernan ustedes non asentan población. Más ben se lles vai, é o que suelen facer. Excepto na capital da provincia, que, insisto, polo ben que o fan, creo que lles quedan poucos días de estar gobernando a capital da provincia. Eso será responsabilidade de ustedes porque así o decidirán a Corporación de Lugo nos próximos días. E con respecto a sentencia da cual usted tanto presume, eu voulle dicir que evidentemente a recurrimos, porque non estamos de acordo. Porque creemos que o tempo que lle damos na intervención anterior foi máis que suficiente. Outra cousa é que ustedes, seguramente malintencionado, pensando a facer xa un recurso dese tema, usted como jurista que ven aquí presumindo deso, pois creo que é o que ven a este Concello. Non debía ter traballo antes como jurista, debe vir aquí a resolver jurídicamente os problemas do bloque, pero bueno, ese é o seu problema, a mí non me preocupa. Eu xa lle dixen algunha vez que eu aquí non estaba como jurista, estou para facer política. E vou a ler uns cuantos concellos, por se lle parece que non son o suficientemente importantes ou que non teñen o tamaño suficiente, onde dan 5 minutos. Vou a ler uns cuantos que buscamos así en 10 minutos, máis ou menos. Seguramente seguiramos buscando, pois... E vou a ler concellos como a Coruña. A primeira intervención 5 minutos e a segunda 2,5. Na Coruña. Coruña creo que ten algo así como 250.000 habitantes. O sea, debemos ser nós máis importantes e debe necesitar a oposición de Outeiro de Rei máis tempo para defender as súas propostas que 5 minutos. Pois na Coruña dan 5 minutos. En Amer dan 4. En Muxía dan 5. En Colleredo dan 5. En Carballo dan 5. En Padrón... A ver... En Padrón dan 5. En Vigo... Vigo, se non me equivoco, creo que é o concello máis grande de Comunidade Autónoma de Galicia. Creo que debe rondar os 300.000 habitantes. Pois en Vigo non o goberna precisamente un alcalde do Partido Popular. Non. Goberna un alcalde do Partido Socialista. Pois na primeira intervención 5 e na segunda 3. O sea, igual que a que lle estaba ofrecendo a ustedes onde non quixeron intervenir. Seguramente que era por querer facer un recurso no contencioso. Por eso recurrimos, porque visto todo isto, pues, home, o que dicen os xueces está ben, pero nosotros temos o dereito de recurrirlo e vamos a seguir hasta as últimas consecuencias. Porque se este concello no seu reglamento só dan 5 minutos, eu lle dou 5 minutos nun concello de 5.000 habitantes, pois me parece que está bastante ben. Anque agora dedicoulle, pois creo que de 38 a 51 polo meu reloj, máis ou menos, como 10 ou 12 minutos. No pleno pasado tamén lle dedicou a outra intervención, además dunha moción nosa, me parece que uns 10 minutos ou algo así, mirando no cronómetro do vídeo, non? Pero sigo. En Santiago de Compostela, que tamén é un concello insignificante, claro, un concello da capital da comunidade autónoma, que debe ter 100 e pico mil habitantes, e dalle 5 minutos, na primeira intervención.
En Pontevedra, que tamén é outro concello pequeniño, insignificante, debe ser para ustedes. Hai aquí goberna un alcalde do Bloque, é verdad, non me acordaba. Tamén lle dá 5 minutos. Tamén lle dá 5 minutos na primeira intervención no concello de Pontevedra. En Cangas 5 minutos. En Viveiro, que hasta fai pouco gobernaban ustedes, entendo que non cambiaron o reglamento, 5 minutos. Na Diputación de Lugo 6 minutos. En Pontedeume 6 minutos. En Betanzos 5 minutos. Etcétera, etcétera. Podríamos seguir así, seguramente, ao largo de 2 horas, se buscáramos por toda España, mencionando concellos de 5 minutos. Entonces, 2 cuestións moi importantes, despois do que lle dixo. Primeiro, ustedes non defenderon a súa iniciativa na primeira vez que veu outra ordenanza aquí, que en algún momento pode vir outra modificación deste, por que non? Porque non quixeron, sencillamente porque non quixeron, porque usted quixo fazer o seu paripé de jurista, como fai casi todos os plenos. Debe pensar que eso nos preocupa, ou que nos asusta, ou que nos amenaza, non sei cal é a súa pretensión. Pois nosotros, evidentemente, basados en todo eso, basados en todos estes reglamentos, que a mí xa me parecía que era un tempo prudencial, que ademais posiblemente faría o que fago moitas veces, e o que acabo de facer agora. Se ustedes iniciaran a súa intervención, que ademais creo que era unha compañera súa, e vira eu que ao final lle quedaban algunhas cousas, pois posiblemente lle aumentara algo ese tempo. Pero bueno, alá ustedes. Nosotros vamos ao fondo da cuestión, pero quería aclarar isto, porque usted dedicou unha parte importante da súa intervención a esa sentencia, que creo que lle dedicou para presumir usted aquí como jurista que había ganado unha sentencia nese tema. Bueno, usted xa sei que se sonríe, porque a usted non lle gusta o que lle digo eu, pero tense que aguantar que non lle queda máis remedio que escoitalo, porque eu tamén o escoito a usted, e mire que ten pouca representatividade, pero é o que hai. En principio non hai outra cousa. E, polo tanto, creo que iso queda claro. Creo que queda claro que vamos a recurrir esa sentencia, a pesar de que esa ordenanza xa queda anulada con esta aprobación. E agora vamos pasar a falar do tema das alegacións de ustedes. Nosotros non estamos de acordo con elas, non vamos a enumeralas aquí por punto por punto, que xa o fixo usted, e, polo tanto, vamos a votar. Se a representante do PSOE non ten máis nada que decir, pois pasáramos á votación. Sí. Bueno, repetimos 2 ou 3 veces ou 4 que eran mocións, non son mocións que son emendas, pero, bueno, a pesar de ser jurista, pois tamén se equivoca hasta na interpretación do que dice, porque aquí, pois, como emendas, 2 ou 3 veces, se vemos o vídeo, dixo que defendía as mocións. Pero, bueno, eu entendo que eran as emendas o que estaba intentando defender, non? Por lo tanto, vamos a votar as emendas presentadas polo BNG. E votos a favor das emendas. Cuestión de orden. ¿Van a votar todo en bloque ou vamos a votar só? Todas en bloque. Perdón? Todas en bloque. Xa o dixe. Eu creo que lle costa entender. Digolle, votos a favor das emendas. Votamos as emendas. Claro, pois... No, pero... Usted gustalle moito facerse notar, pero é igual. Se cara veño aquí e cala a boca. No, usted non cala a boca, que eu non lle mando calar a boca, que además, mira, además, canto máis fala, máis me gusta. Vamos a votar, veño. Máis o escoitan os veciños. Pero non votaron xa. Queren votar outra vez, ou non votaron xa? Fixenlle unha pregunta, usted contestou, entendo. Pero votaron ou non votaron? Dicen, votos... Vamos a repetir, non ten a palabra. Vamos a repetirlo. Votos a favor da enmienda. Están seguros? Que lles costou caro levantar a mão a todos. Votos en contra. 9. Abstencións, 1. 3 a favor. 9 en contra e 1 abstención. Quedan rexeitadas as emendas. Votos a favor da proposta. Votos a favor da proposta de ordenanza. Votos a favor. 10. Votos en contra. 3. Queda aprobada a ordenanza. É derogada a ordenanza anterior. Exactamente. Con esa aprobación definitiva. Punto número
4. Moción PSOE relativa á Lei da Administración Local de Galicia. Ten a palabra a representante do PSOE para defender. Os concellos son a base do noso autogoberno e a administración máis próxima á cidadanía. Son quen dá a resposta directa aos problemas do día a día, quen sostén os servizos públicos e quen construe cohesión social desde o territorio. Desde o PSDG defendemos un municipalismo forte e autónomo que reforce o papel da administración local como ferramenta clave para a igualdade, o equilibrio territorial e o progreso. Por iso, a Lei de Administración Local debe pasar por máis financiamento, máis participación real e máis autonomía. Trátase dunha norma fundamental, é a verdadeira constitución dos concellos, porque define como se organizan, que competencias teñen e con que medios e financiamentos contan. Galicia precisa, por tanto, unha lei moderna, clara e ambiciosa que dea máis capacidade, máis recursos e máis autonomía aos concellos. Pero o anteproxecto sometido á exposición pública pola Xunta, nun prazo claramente insuficiente para a súa análise e a presentación de propostas, non vai nesa dirección. Así o destacan as alegacións presentadas polas deputacións, concellos e a propia FEGAMP. Non estamos ante unha lei de municipalismo, senón ante un texto que recentraliza o poder na Xunta de Galicia, limita a autonomía local e impón novas obrigas sen garantir os orzamentos necesarios. En lugar de fortalecer os concellos, debilítaos e sitúaos nun papel subordinado. O anteproxecto amplía de forma significativa as funcións e obrigas de concellos e diputacións, pero fainos sen garantir 3 elementos esenciais: o financiamento suficiente para asumir esas competencias, a participación real das entidades locais na elaboración da norma e o respecto á súa autonomía organizativa e competencial. A isto súmase un proceso de elaboración que deixa moito que desexar. Non houbo consulta pública previa, nin participación real das entidades locais, nin transparencia suficiente. Faltan memorias económicas e informes clave, o que impide avaliar o impacto real da norma e limita o debate democrático. No seu contido, o texto presenta carencias importantes, non define un modelo claro de municipalismo, introduce unha regulación aínda máis confusa das competencias que a lei actual e non garante os recursos suficientes para atender uns servizos de calidade, deixando fora ámbitos esenciais. Ademais, omite a regulación de bens, patrimonio, actividades e servizos locais, a diferenza do que fan o resto das comunidades autónomas. Tamén debilita o uso do galego, cuestiona elementos propios do noso modelo territorial e impón obrigas pouco realistas para moitas entidades locais, especialmente as máis pequenas, chegando mesmo a contemplar fusións obrigatorias. En definitiva, estamos ante un claro retroceso. Galicia necesita unha lei que fortaleza os seus concellos, que respecte a súa autonomía e garanta os medios necesarios para responder á cidadanía. Unha lei construída desde o diálogo, coa participación das entidades locais e cun compromiso claro co municipalismo. Por todo o exposto, proponse a este pleno os seguintes acordos. Primeiro, rexeitar o anteproxecto de lei da Administración Local de Galicia por supoñer unha regresión na autonomía municipal e unha recentralización do poder en favor da Xunta, incluído Outeiro de Rei. Instar a Xunta de Galicia a retirar e reformular sustancialmente o anteproxecto antes da súa tramitación parlamentaria para adecualo aos principios constitucionais de autonomía local e suficiencia financiera recollidos nos artigos 137, 140, 141 e 142 da Constitución Española e no artigo 9 da Carta Europea de Autonomía Local. Terceiro, exixir á Xunta de Galicia que, con carácter previo á redacción dun novo texto, leve a cabo a consulta pública previa legalmente obrigatoria e facilite as memorias económicas que xustifiquen o custo real das competencias que se pretendan atribuir ás entidades locais, garantindo así a participación efectiva de concellos, deputacións e partidos políticos, incluo Outeiro de Rei. Cuarto, reclamar a fixación por lei dunha porcentaxe mínima garantida de participación dos concellos galegos nos ingresos da comunidade autónoma a través do Fondo de Cooperación Local, que non poida ser reducido unilateralmente mediante as leis de orzamentos anuais. Quinto, demandar a creación de fondos específicos, estables e con dotación orzamentaria suficiente para compensar os concellos e deputacións polos gastos derivados de servizos de competencia autonómica, como o mantemento de centros de saúde, centros educativos e centros de educación especial.
Sexto, reivindicar que calquera regulación das fusións municipais respecte a vontade das poboacións afectadas, mediante a celebración do referendo previo, conforme ao artigo 5º da Carta Europea de Autonomía Local, e que calquer fusión de carácter obrigatorio requira lei expresa do Parlamento de Galicia. Séptimo, instar a Xunta de Galicia a ampliar e flexibilizar os criterios de definición dos municipios en situación de reto demográfico, adoptando un modelo máis inclusivo e adaptado á realidade galega, e a concretar medidas de apoio con garantías xurídicas e dotación orzamentaria suficiente. Oitavo, reforzar o compromiso coa lingua galega, garantindo o seu uso normal e promovendo políticas activas de normalización desde os concellos. Noveno e último, dar traslado destes acordos á Xunta de Galicia, ao Parlamento de Galicia, a FEGAM e as Deputacións Provinciais. Graciñas. Por parte do NG, hai unha intervención? Sí. Levamos 30 anos agardando por unha necesaria lei de administración local, pero dentro do BNG consideramos que este anteproxecto é decepcionante, pois non responde ás expectativas xeradas. Malia os estudos e informes de persoas expertas encargados polo Goberno galego, a proposta ao final limítase a cumprir de forma estricta o mandato centralizador do Estado, homoxeneizando a estrutura administrativa e as competencias de Galicia coas do resto do Estado. Esta sumisión ás directrices de Madrid supón unha renuncia ás ferramentas que ofrece o noso Estado de autonomía para articular unha organización territorial propia. Digo isto porque neste anteproxecto obvianse figuras como as parroquias ou as comarcas, entidades locais que nos fan sentir como pobo, pois fannos sentir que pertencemos a unha colectividade. A calquera de nós se nos preguntan de onde somos, seguro que o primeiro que decimos é o nome da nosa parroquia, precisamente por ese orgullo de pertencer a esa colectividade. O PP pretende sustituir o modelo galego por un sistema que potencia as deputacións como órganos de tutela sobre uns concellos aos que se lles nega a capacidade de xestión autónoma. Esta visión coincide coa denuncia de que o texto supón unha clara regresión na autonomía municipal e unha recentralización do poder en favor da Xunta. A autonomía local convértese en papel mollado, sen unha suficiente aportación financiera. O anteproxecto é unha fuxida cara adiante que non soluciona o problema de infrafinanciamento que teñen os concellos. Este mesmo alcalde sempre se está a queixar do infrafinanciamento que sofren os concellos, pois con este anteproxecto aínda se van ver moito máis afogados. Esta lei ven sin un financiamento para as novas competencias. Nada novo no xeito de actuar desta Xunta de Galiza. O incremento anunciado dos 20 millóns de euros resulta a todas vistas insuficiente para que a veciñanza aprecie melloras nos servizos básicos. É fundamental exixir a fixación por lei dunha porcentaxe mínima garantida de participación dos concellos nos ingresos da comunidade autónoma, a través do Fondo de Cooperación Local, evitando que as cuantías sexan reducidas unilateralmente mediante as leis de orzamentos anuais. Actualmente, o 75% dos recursos que a Xunta destina a entidades locais canalízase mediante convocatorias de axudas e convenios, o que obriga aos gobernos locais a vivir nunha dependencia política constante, en lugar de contar con fondos incondicionados que garantan a súa estabilidade. Dende o Bloque suliñamos que este anteproxecto mantén unha ambigüedade calculada en canto ás competencias, o que supón cargar os concellos con máis obrigas sen garantir orzamento. Segue sen concretarse quen debe asumir o mantemento e as grandes reparacións dos centros educativos, dos centros de saúde, incluso o financiamento íntegro do SAF. Esta falta de memoria económica e de definición clara de funcións abre a porta a unha usurpación da autonomía. Cando un concello non teña capacidade económica, a lei prevé traspasar a competencia á Deputación, en lugar de dotalo de recursos. Ademais, é rechamante que o texto omita a regulación de bens, patrimonio e servicios sociais, a diferenza do que fan outras comunidades, e que debilite o compromiso do uso do galego, ferramenta fundamental para manter a nosa identidade como país. Finalmente, rexeitamos calquer intento de impoñer funcións
funcións municipais obrigatorias, como se di no artigo 40 deste anteproxecto, ou criterios de reto demográfico que non se adaptarían á nosa realidade galega. Calquera proceso de fusión debería sempre respetar a vontade das poboacións afectadas mediante a celebración dun referendo, conforme ao que di a Carta Europea de Autonomía Local. En definitiva, non estamos ante unha norma que fortaleza o municipalismo, senón ante un texto que debilita a proximidade democrática e a cohesión local. Por todo isto, é necesario instar a Xunta de Galiza a reformular este anteproxecto, garantindo unha participación efectiva dos concellos das deputacións na redacción dun novo texto que respete todos os principios constitucionais de suficiencia financiera dos concellos. Nada máis, grazas. Bueno, pues, mire, nosotros non podemos apoyar esta moción. Bueno, e hai cousas nas que podríamos compartir algo. Por exemplo, no financiamento, como eu levo dito moitas veces aquí en este Concello. Por suposto que o financiamento dos concellos é insuficiente, máis que insuficiente. Pero tamén podo entender que a Xunta de Galicia, que xa ten unha línea de axudas absolutamente proporcionales, como é o Fondo de Cooperación Local, que o está incrementando constantemente, non na cantidad que nos gustaría, que ademais que a decisión, que a libertad absoluta dos concellos para dedicalo ao que queiran, non como fan outras administracións, que unha boa parte das veces van absolutamente condicionados a esos recursos para que os ayuntamientos non teñamos autonomía. Entonces, nosotros creemos que a pesar, insisto, de que en algunhas cousas non estamos absolutamente de acordo, pero realmente consideramos que os grandes problemas que son os de financiación realmente, pois, onde está o problema non é na Xunta de Galicia, senón que é no Estado, que é quen debería de facer unha lei destas, que sí que estamos esperando, onde se incremente fundamentalmente a financiación e onde se cumplan os compromisos que se dixeron en algún momento, en algo como o que ustedes acaban de mencionar fai un pouco, que é o SAF, onde a financiación tiña que ser Estado-Xunta, e realmente a financiación é Estado nun porcentaje pequeno, Xunta nun porcentaje máis ou menos correcto ao que se dixo, e Concello non porcentajes elevadísimos onde non tiñemos que haber participado en ningún porcentaje económico. Entón, a Xunta, dentro das súas competencias, evidentemente non pode obligar ao Estado a aumentar a financiación. Nin siquiera é capaz de conseguir a financiación necesaria para os servicios que ten que prestar a Xunta, como é a sanidade, a educación e os servizos sociales en moitos ámbitos que os está gestionando a propia Xunta, non? E despois, eu refirme en esta contestación que estou facendo fundamentalmente ao PSOE. E cando contesto en algunhas cousas que dice o Bloque, pois eu diría que 30 anos agardando a lei, pois non sei que fixeron ustedes cando gobernaron, porque estuveron gobernando unha legislatura. Foi hai menos de 30 anos. Home, xa hai bastante tempo, pero hai menos de 30 anos. E tampouco fixeron nada desto. É unha cuestión que me fai certa gracia, que dice a compañera do Bloque, a señora Elvira, dice: se nos preguntan de donde somos, decimos, eu diría de Folgueira, ela diría non sei de onde, supoño que de Robra ou de Outeiro, non sei exactamente. Vale. Pero eso dependerá onde yo pregunte, porque se yo preguntan aquí na plaza esta, seguramente dirá que é de Robra, eu tamén diría que son de Folgueira. Pero se me preguntan en Lugo, eu xa diría que son de Outeiro. E se me preguntan en Santiago, pois seguramente diría que son de Lugo. E se me preguntan en Madrid, posiblemente diría que son de Galicia. E se me preguntan en Moscú, pois posiblemente diría que son español. Esa sería a miña resposta. A súa non sei como sería. Ao mellor se lle preguntan en Moscú tamén sigue dicindo que é de Robra, e evidentemente nadie se enteraría de onde usted é.
Eu, desde logo, non diría que son de Folgueira se me preguntan en Moscú. Non, entonces eso, das parroquias e as comarcas, pois realmente, como a todo, pero realmente eso non nos resolve ningún problema, non? As parroquias siguen estando aí, son entes como son os núcleos, como son as calles, etcétera, etcétera, dentro dun concello, e a mí me parece que temos administracións suficientes con concello, Xunta, Estado, Unión Europea, e xa case me saltaría as diputacións. Vale? E as diputacións que ustedes tamén falan aquí delas, dicen que lle pasa á Xunta, cando uns concellos teñen dificultades, que lle pasa as competencias á Diputación. E que a Diputación é o seu único e exclusivo razón de ser, son os concellos pequenos para auxilialos nos servicios que non poden prestar. Non teñen outra razón de ser máis que esa. Esa é a razón exclusivamente a que se deberían dedicar as diputacións, que non o fan. Por suposto, a que temos aquí non o fai. Entonces, por lo tanto, pues, están me dando a razón que en certa medida esta lei está ben. Non está ben na financiación, non, evidentemente. Como vai aumentar a financiación se non a ten a propia Xunta? Se os recursos que nos dirige o Estado e en casos tan flagrantes e tan sangrantes como esta gran contingencia de fondos europeos nin siquiera nos permitiu aos concellos gestionarlos para nada, nin as comunidades autónomas, senón que todos o gestionou o Estado. Por suposto, bastante mal gestionados porque non se están vendo os beneficios desa gestión. Entón, por lo tanto, por todas esas razóns, nosotros consideramos que a Xunta debería de seguir intentando, eu diría que incluso con máis intensidade, a Xunta e as comunidades autónomas, de reclamar do Estado unha redistribución. Eu creo que neso é onde debería axudarnos a Xunta, os concellos, e máis para eles mesmos, porque non olvidemos que o Estado ten xa moi poucas competencias, e algúns ainda llas queren sacar, mas que ten. Algúns dos que están sentados neste pleno. Ten tan poucas competencias que xa nin ten competencia en sanidade, máis alá da que non cumple que co respecto aos médicos, que non a cumple absolutamente para nada, e asitamos que a situación de huelga constante dos médicos. Non ten competencia en educación. Eu creo que son casi os dous pilares fundamentales de un país. Non ten competencia a Xunta ou Estado nesas dúas materias. Prácticamente non ten competencia en servicios sociales. A Xunta ten unha rede de carreteras potente e importante. As diputacións e os concellos non digamos. A rede de carreteras que temos importante, temos que atender servicios básicos de todo tipo, redes de auga, saneamiento, basuras, incluso temos que colaborar en temas de educación, de sanidade, con mantenimiento de edificios. Temos que preocuparnos de servicios que o Estado debería ter implantado fai moito tempo, como pode ser a internet en todos os sitios máis ou menos do rural, que son onde son menos apetecibles para as empresas polo tema económico, e realmente non o está facendo. E moitas veces os propios concellos, a propia administración autonómica o ten que facer. Por lo tanto, eu creo que a Xunta, eu que non sei se deberá haber feito esta lei, non sei, porque se non ten recursos, se non hai recursos e non se poden distribuir, pois de pouco vale legislar. Legislar sempre se debería legislar con base sólida financiera para que as cousas que queremos legislar se poidan facer. Despois eu creo que no tema de fusión de concellos, que a nosotros, como comprenderán, non nos preocupa polo noso tamaño, polo noso crecimiento, por ese problema demográfico que algúns teñen moi intensamente, a nos, gracias a Dios, tocamos madera. Espero que non teñamos, agora non temos, e no futuro espero que tampouco teñamos, posto que temos un crecimiento sostenido, pois eu creo que eso tampouco se vai facer nunca se non é voluntario por parte dos concellos. Un referéndum ou non referéndum, pois non sei, as corporacións locales de cada concello supoño que tomarán a decisión. Alguna fusión se fixo moi pouquiñas, quizás se promoveron en outras épocas, e
E, bueno, tampouco quero opinar moito neso, pero, bueno, nosotros estamos noutra línea, nosotros non estamos, nunca estuvemos na línea de fusionar nada, sino que estamos na línea de crecimiento e ter a capacidade de desarrollo suficiente para dentro do que son os concellos pequenos poder ter unha capacidade razonable, non? Pero sigo insistindo, a financiación dos concellos é moi raquítica, está moi por debaixo dos servicios que prestamos e os veciños ainda deberíamos prestarlles máis servicios. Eu teño en mente algúns servicios que me gustaría prestar e que non podemos facer, que tampouco fan outros concellos, pero que nós tampouco podemos facer porque non temos financiación suficiente. Pero, bueno, a lei esta que acaba de sacar a Xunta de Galicia, pois hai moita xente que eu creo que máis que nada por política está en contra dela, pero eu realmente, insisto, non lle daría un 10, pero si lle daría un 8, máis ou menos, para aprovala. Por lo tanto, nosotros non vamos a aprobar esta moción, non podemos aprovala. Consideramos que estas cousas que plantea o PSOE non ten razón as que plantea o Bloque, se acaso menos todavía. Por eso lle respondín tan puntualmente a cousas do Bloque. E sobre todo, decirles eso, que, oye, se levaban 30 anos esperando, pois puderon haber posto en práctica. E puderon haber posto en práctica naquele momento unha lei de financiación municipal e autonómica moito máis positiva para os ciudadanos desta comunidade autónoma e deste concello. Pero non o fixaron. Non o fixaron porque, evidentemente, estamos dentro dun país, dunha Unión Europea, e nos temos que mover nos parámetros que nos temos que mover. En este momento da historia deste país, pois realmente poucas cousas se poden fazer en financiamento, posto que temos un goberno que nin siquiera desde hai 3 anos sabemos como se gasta o diñeiro, nin como se ingresa, nin como se gasta, nin a que se dedica, porque non hai presupostos generales. A lei básica do Estado, que deberían ser os presupostos generales que se aproban todos os anos, por los cuales tanto nos critica o Bloque, que ven alguna pregunta aí máis adiante, pois realmente o Estado español nin está nin se lle espera, realmente fai o que lle dá a gana, fai o que quere, dice que pode gobernar ao margen do Parlamento, que foi o que eligiu o goberno, pero aí estamos, non? Entonces, realmente, onde tiñamos que demandar unha lei seria e con financiación adecuada é do goberno de España. Eso non quita para criticar ou non criticar esta lei da Xunta de Galicia, pero, bueno, eu realmente, se for o responsable da Xunta neste momento, non faría sin capacidade de financiación, porque realmente pouco nos pode mellorar a vida dos ciudadanos, que sea do que se trata. Ao final, o que facemos os que nos dedicamos á política é ver se melloramos a vida dos ciudadanos, porque senón a veces o que facemos é marear a perdiz e estar distraendos, non? E esta lei tampouco mellora moito a vida dos ciudadanos. O importante non é a vida do concello, o importante é a vida da xente que vive no concello, e que viven todos os concellos, por lo tanto, por eso me refiero a mellora da vida dos ciudadanos. Por lo tanto, como nós non podemos estar de acordo con eso, e a pesar de considerar que esta lei non lle daríamos un 10, senón que lle daríamos un notable, máis ou menos, pero tampouco é para suspendela e aprobar unha moción, le pidamos que se dé logo. Quer dicir algo máis? Pois vamos pasar a votar. Votos a favor da moción? 4. Votos en contra? 9. Por tanto, queda rechazada a moción. E agora pasamos aos rogos, se non me equivoco, non? Non hai ninguna outra cousa antes, verdad? Non hai ninguna outra cousa, non? Vale, pasamos aos rogos. Entonces, o rogo primeiro debe ser do PSOE, por orden de chegada, me parece. Se non lo lea, señor secretario, non sei se ten aí. Despois, si me lo dejas para contestarlo.
O concello de Outeiro de Rei conta cunha poboación de arredor de 5.400 habitantes cun modelo territorial que concentra a veciñanza nas zonas máis próximas á cidade de Lugo, Guillar, Outeiro de Rei, Robra e Silvarrei. A nosa realidade socioeconómica amosa unha forte dependencia funcional de Lugo, estimándose que entre un 60 e un 70% da poboación activa se despraza diariamente á capital por motivos laborais ou educativos. Cunha estimación conservadora de 2.000 persoas desprazándose a diario, un potencial de entre 300 e 500 usuarios que optarían polo transporte público se fose eficiente, resulta inexcusable a falta de alternativas. Actualmente a dependencia do vehículo privado satura os accesos, encarece a economía familiar e ten un impacto ambiental negativo. O Concello de Lugo recentemente trasladou unha proposta para implantar un sistema de bus lanzadeira con transbordo ao transporte urbano de dita cidade. Malia que este grupo municipal xa preguntou por esta cuestión en 2021, o Goberno de Outeiro de Rei non actuou coa ambición nin a urxencia que requira a problemática, deixando pasar oportunidades clave para a veciñanza durante máis de 6 anos. Rógase ao Goberno Municipal de Outeiro de Rei que acepte e impulse de xeito decidido a proposta trasladada polo Concello de Lugo para crear un sistema de transporte mediante bus lanzadeira con transbordo ao bus urbano. Que abra de inmediato unha mesa de traballo co Concello de Lugo para definir os itinerarios, as frecuencias e as condicións técnicas deste servizo. Que se elabore un estudio técnico e económico nun prazo máximo de 3 meses que analice os fluxos de mobilidade, a estimación real de usuarios e o impacto na reducción do tráfico. Que se recolla a opinión das asociacións veciñais na definición do servizo, especialmente nas urbanizacións con maior demanda. Que se realicen as xestións necesarias ante a Xunta de Galicia para solicitar a súa implicación e cofinanciamento deste modelo intermunicipal. Que se informe puntualmente ao Concello de Lugo e a este pleno da vontade de coordinación institucional para facer realidade esta mellora na mobilidade. Bueno, logo simplemente podíamos escoitalos e deixalo aí, pero quero dicir algunhas cousas. Que acepta e impulse de xeito decidido a proposta trasladada ao Concello de Lugo. Mire, eu se sei que o Concello de Lugo, tal como está ahora mesmo, non podemos aceptar nada nin dialogar nada. Pero non fai moito tempo, que además non entendo este rogos do PSOE cando quen plantea estas cousas o goberno do Bloque, porque en Lugo está claro que hai dos gobernos, PSOE e Bloque e PSOE. Integrados non. Pero non fai moito tempo dice o alcalde nun tema de prensa que quere constituir a área metropolitana de Lugo. Agora dice o señor Arroxo o que dice con este tema. E eu digo, home, se eu quixera facer alguma negociación co Concello de Lugo, o primeiro que facía era dirigirme aos representantes do Concello de Lugo, neste caso sería o alcalde, e propoñeríalle o que lle propoñera. E, pois, a partir de aí, poderíamos empezar a falar, e despois falaría na prensa. Claro, hai que xente que só se dedica a fazer propaganda. Así lle vai, claro. Primeiro fala na prensa e despois a ver se falamos con outros. Bueno, pois esa proposta do señor alcalde de Lugo eu todavía non me chegou á miña mesa, nin me dixo nunca nada. Vale, entón eso xa empezamos ben. Ora sí, o señor Arroxo, teniente alcalde do Concello de Lugo, que fai unha proposta na prensa antes de mandarlle ao alcalde de Outeiro, que, bueno, xa o lógico, a encaixa dos gobernos, sería que lle mandara ao alcalde de Lugo, ao alcalde de Outeiro. E terceiro, por se eso fora pouco, pois eu creo que non nos vai dar tempo nin a falar co teniente alcalde do Concello de Lugo, porque en poucos días seguramente é outro, non? Entonces, a mí me parece que todas estas son situacións, non sei se de propaganda, porque tampouco entendo a propaganda dun concello noutro concello. Aunque, bueno, a veces tamén é verdade que vexo vallas publicitarias con respecto a cousas do noso concello no Concello de Lugo, pero, bueno, isto funciona así, é como cada un fai o que lle dá a gana e pode facelo, pois eu non o entendo, pero, sinceramente, non o entendo e quero deixalo claro que non entendo este tipo de actuacións. Porque, claro, é verdade que cando se busca fazer propaganda e non levar a cabo accións que señan beneficiosas para a ciudadanía, o mellor é empezar por falar na prensa. E despois nunca se chega a ningún acordo. Por lo tanto, pois espero que no futuro a mellor podamos chegar a algúns acordos máis co Concello de Lugo. Home, unha das cousas que eu lle reprocharía ao Concello de Lugo, xa que temos que falar do Concello de Lugo,
cunhas iniciativas deles, en este caso súas, pois empezaría por decir que cando falan dunha urbanización concreta, realmente non teñen por que conocer máis o Concello de Outeiro de Rei, pero se nesa urbanización hai 6 ou 700 habitantes, que é o que pode haber, o Concello de Outeiro ten 5.500, casi 5.500. Entonces, se falamos de transporte, habría que falar de moito máis. O Concello de Lugo xa está integrado no transporte metropolitano, xa desde fai moito tempo, vale? Que eu creo que non debe de estar. Pero, con respecto a isto, hombre, pois que o tenente alcalde do Concello de Lugo se dirija ao alcalde do Outeiro de Rei para propoñerlle un tema de mobilidade, e resulta que un tramo, pois eu calculo que non o medín, pero serán 300 metros, 400 metros do Concello de Lugo, casi non se cruzan 2 autobuses. Cando os señores do Bloque aquí non fai moito tempo, nos propoñeron a nós que fixáramos un paseo desde esa urbanización determinada hasta chegar a onde chega o bus en Lugo, que é máis ou menos ali á altura de Muebles, Casa Nova, para que fixáramos un paseo no que é o noso Concello, como é lógico, non nos demás que non poderíamos facelo. E eu contestei que non íbamos a fazer un paseo, senón que íbamos a urbanizarlo e fazer unha acera. Esa acera xa leva tempo feita. Ese ensanche xa leva tempo feito, algúns anos. Pois o Concello de Lugo nin siquiera ten unha carretera para chegar á carretera autonómica que nin siquiera seña aceptable para cruzarse 2 autobuses. E ese é o que nos ven propoñer a nós un tema de mobilidade. Hombre, señan serios. E ustedes encima siguen la corriente. E que non nos entenden. Non nos pode entender. E encima siguen a corriente todo soe. Vale, así lles vai, claro. Non me extraña que en Lugo a xente esteña cansada e esteña deseando que haxa un cambio de goberno. Non me extraña, é que non me extraña. Porque vistas estas cousas, a min daríame vergonza que eso me pasara no Concello de Outeiro de Rei, pero bueno, como non é o meu concello, pois eu tampouco quero darlle leccións a nadie de que todo o mundo sabe o que ten que facer. Por lo tanto, estes rogos sabe que están cheos de problemáticas que non creo que teñan ningún objetivo real, non? Que abra de inmediato unha mesa de traballo. Ou seja, se abriremos unha mesa de traballo, dentro de unha semana teníamos que cambiar os protagonistas. Non quedaría máis remedio. Se levo un estudio técnico e económico. Bueno, eu realmente, se tuvera que fazer algunha proposta ao Concello de Lugo, diríalle o que quero que faga, pero non lle iba a dicir o que vai fazer ele. Se vai poñer unha lanzadera, se vai poñer 7 autobuses, se o que quere facer. Se recolla a opinión das asociacións vecinales, pois mire, usted non sei se fala alguna vez con a opinión de Guillar, pero eu falo moitas veces. Esa é a demanda deles, esa é a problemática deles, e a mí me gustaría que houbera un transporte metropolitano que pasara por Guillar, que pasara por Mosteiro, que pasara por Outeiro, que pasara por as parroquias de Candai, Aspai, Vilela, Matela, Taboi. Me gustaría. Solamente hai un problema, que a veces simplemente o que queremos é transmitir a xente engaños claros e decididamente. Porque incluso nas cidades pequenas o transporte ten moitos problemas. Por que? E nas grandes non. Porque nas grandes gestionos calquera, porque van os autobuses sempre cheos de xente. Non hai máis que poñerlles autobuses e xa se financian solos. E onde non hai población, ou onde a población está moi dispersa, como é o noso caso, pois realmente eso só ten unha solución. Oye, poñer un transporte, pagalo por parte do Concello, se sube alguén sube, se non sube tamén, porque como non fagamos un transporte con moitas frecuencias, pois é igual que non o fagamos. Eso sabe todo o mundo. E sabe todo o mundo onde se quere facer cousas serias para que funcionen. E a mí sí que me gustaría que houbera un transporte de autobús por o noso Concello, para que un Concello como o noso, que crece en población, que creceu máis do 20% nos últimos anos, e que ten moita población xove, tuvera transporte para poder ir tanto as persoas maiores, sobre todo, como as persoas xóvenes, como as que van a traballar, etc. Pero hai que ter os pés no suelo a saber canta xente podes transportar e canto vai ter de coste, porque o que non paguen esa xente que vai transportada terá que pagalo a administración. E, polo tanto, pois, no futuro, pois, ao mellor, somos capaces de fazer eso, e xa veremos se algún día podemos chegar a ser capaces de fazer eso.
pero desde logo esta proposta do Concello de Lugo é simplemente unha tomadura de pelo e un tema de propaganda para cerca das eleccións. Xa debían estar vendo as cousas moi mal cando fixeron isto, e claro que estiñan moi mal porque aí está a vista o que vai pasar dentro de poucos días. Que se realicen estudos necesariamente a Xunta de Galicia, xa estamos no transporte metropolitano que promove a Xunta de Galicia. Informe puntualmente ao Concello de Lugo, non? Que nos informa a nós. Ele que son a súa iniciativa, non é a nosa. Claro, é que a ver se vamos a nosotros ayuntamientos de segunda e os outros ayuntamientos de primeira. Me entendo que estamos no mesmo nivel da administración local. Bueno, un pouco para deixar claro ese ruego e para deixar claro que bueno, me parece esa proposta do Concello de Lugo, xa que me deron ocasión de falar dela, unha tomadura de pelo e un acto de pura propaganda feito nese momento é máximo por o tenente alcalde, que nin siquiera o alcalde de Lugo é capaz de dirigirse a quen se debe dirigir institucionalmente, como é o alcalde de Outeiro de Rei. Hai un rogo do BNG, que eu creo que con que leo o rogo é suficiente, porque todos o temos. Teno, sí. Rogo do BNG, dende o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro de Rei, facemos ante o Pleno o seguinte rogo: que o Concello de Outeiro de Rei se sirva a iniciar o diálogo pertinente coa Real Academia Galega e a Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia para a posta en marcha do mapa sociolingüístico do Concello de Outeiro de Rei, en particular centrado na rapazada en idade escolar. Rogo escuchado. Preguntas, non debemos ter máis rogos, me parece, non? Preguntas. Aquí non estou moi seguro como vai o algo, pero me dá igual. Creo que son todas do BNG. Ou hai alguma pregunta do PSOE? Non, creo que non. Cal é a primeira? Considera o señor alcalde de Outeiro de Rei que estas persoas que exercen esta é a primeira, ou non? Pois non sei o orden, a verdad. Bueno, pues empieza por una y yo voy contestando, si no me le vayas preguntando. ¿De la exposición de motivos o solo las preguntas? Sí. ¿La exposición de motivos solo? No, porque lo tenemos todos. Las preguntas. Con leer a pregunta é suficiente. Pregunta do BNG. Dende o Grupo Municipal do Bloque Nacional Galego no Concello de Outeiro de Rei, do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Outeiro de Rei, facemos ante o Pleno as seguintes preguntas. Foi nalgún momento o Concello coñecedor do grave risco que afecta a varios bens arqueolóxicos sitos na parroquia de Parada polos traballos de corta de piñeiros e en concreto a aparición de troncos dos piñeiros en riba destes bens? En caso de ter sido coñecedor o Concello de que esta tala se habería de producir, que actuacións levou a cabo para garantir a conservación dos bens arqueolóxicos de Parada antes e durante a tala? Sendo agora coñecedor dos danos producidos a agresión que se levou a cabo a estes elementos patrimoniais de Outeiro, ten previsto o Concello algunha medida sancionadora contra a persoa ou entidade responsável da corta de piñeiros ou algunha medida preventiva para evitar danos futuros como os descritos? A pregunta trata sobre os danos provocados pola corta de piñeiros nos petroglifos da Parada. Bien, nosotros temos unha comunicación aquí de ecologistas de Galicia que nos dan unhas coordenadas que non son exactamente as que plantea aquí o bloque con respecto a unha das localizacións que eu entendo, con o que estamos estudiando, que todavía non temos eso o suficientemente claro, que non son bienes catalogados. O estudiaremos ben, veremos a situación e en función de eso actuaremos. Faremos unha comprobación in situ e cando teñamos ese claro e sepamos con claridade, que en principio creemos que non, contrastemos esas georreferencias que non coinciden exactamente unha denuncia que a outra, pero están cerca e poden ser as mismas, pois en ese momento veremos que actuación vamos a facer. Siguiente pregunta.
Pregunta do BNG relativa ás partidas orzamentarias en protección do patrimonio. Pregunta: considera o señor alcalde de Outeiro de Rei que as 3 persoas que exercen as concellerías do Bloque Nacionalista Galego en Outeiro de Rei non son veciñas e ou non deben ser atendidas as súas peticións? Considera o señor alcalde que as 791 persoas que o noso grupo municipal representa non son dignas de ser escoitadas a través da súa representación lexítima no que respecta á protección do patrimonio cultural do noso concello? Que recursos específicos, partida e cantidades destinou o Concello de Outeiro de Rei no ano 2025 á conservación do patrimonio? Que recursos prevé destinar o Concello de Outeiro de Rei no ano 2026 á conservación, protección e posta en valor do patrimonio? Pues con respecto á contestación a esta, diría que cando me pregunta se considera o alcalde que as 3 persoas que exercen as concellerías do Bloque Nacionalista Galego de Rei non son veciños, eu entendo que deben ser veciños. De todas formas, esa é unha decisión deles de estar ou non estar en Outeiro, como a de todos os ciudadanos deste país, libre, absolutamente. Dou por suposto que serán veciños, como é lógico, non estou mirando todos os días o padrón e non sei se son ou non, pero dou por suposto que serán, non? E que non deben ser atendidas as súas peticións. Pois as súas peticións nin son máis importantes nin menos que as dos demais. A veces dámosles algún privilegio, como agora cando a un destes representantes lle deixamos falar 12 minutos, e cando a min, que tamén son un representante público e represento un concello como diputado provincial, na Diputación de Lugo só me deixan falar a mitad, 6 minutos. Eu acabo de deixarlle falar aquí 12 minutos. E fai uns días outros 12 minutos. Ao mellor é demasiado. Ao mellor é demasiado porque non estamos para perder o tempo, pero bueno, o facemos moitas veces. E cando lle damos 5 como os concellos máis importantes de Galicia, que é o que lle dan, pois simplemente desprecian esa situación, e debe ser que non teñan capacidade suficiente de sintetizar para decir o que teñen que decir nese tempo que lle marcan. Ao mesmo tempo pídennos un reglamento, pois se fixéramos o reglamento, moitas cousas das que están facendo, pois non as podrían facer, que evidentemente non íbamos facer un reglamento de 12 minutos, porque senón todos os demás concellos dirían que estábamos locos, posto que naide está por eses tempos nin nada parecido, non? Aunque representen a moitísimos máis veciños dos que representan ustedes en Outeiro de Rei. E cando dice que considero ao alcalde que as 791 persoas que o noso grupo municipal representa non son dignas de ser escoitadas, pois está usted equivocado. Eu, destas 791, pois se sacamos 3 quedarían 787, 88, pois as outras 788, esteña usted seguro que lles presto polo menos tanta atención como a ustedes 3, e seguramente moitas veces máis, porque creo que é o que debo facer, porque eu entendo que son o alcalde de todos os veciños deste municipio. Entonces, as outras 788 para min son personas absolutamente que tampouco sei canes son. Podo saber de algúns, porque o dicen eles, pero tampouco sei. Pero como non o sei, ademais, entonces eu creo que fan algunhas preguntas absolutamente tendenciosas e absolutamente buscando problemas onde non os hai, pero lá ustedes. Realmente os seus votantes, que supoño que aos que se refieren, que unhas veces son máis e outras veces son menos, a veces a representatividade non la queremos atribuir, pero a xente dánola cando quere, tamén non la saca cando quere. Entón, xa lle digo que sí que son dignas de ser escoitadas, que son escoitadas sempre. Nunca deixamos de escoitar a alguén, porque o señor do BNG é, sobre todo, fundamentalmente, esas 788 ás que usted se refiere, e cando fala do patrimonio cultural, pois é igual que se falen de outra cousa. Me dá igual que falen do patrimonio cultural que falen de outra cousa. Nosotros escoitamos a todo o mundo por igual en función do que falen. E actuamos en consecuencia do que creemos que debemos facer como grupo político e do que podemos facer como administración cas capacidades técnicas e económicas que temos. Cando vamos á terceira, dice que recursos específicos
E partidas, cantidades destinou o Concello de Outeiro de Rei ao ano 2025, bueno, pois como esta pregunta me acaban de facer, pois non o sei exactamente, pero bueno, dedicamos un pouco en función das capacidades que temos, das necesidades que hai, e prácticamente todos os anos actuamos en algunhas cousas de patrimonio. Que recursos prevé destinar como última pregunta, o Concello de Outeiro de Rei no ano 2026 a conservación, protección e posta en valor do patrimonio, pois iso cando aprobemos o presupuesto, que desde logo non vamos a fazer como o señor Pedro Sánchez, ao que usted apoia, que non o leva aprobado en 3 anos, nós aprobámoslo todos os anos, aunque un pouco retrasado, pois nese momento se verá que recursos vamos a dedicar, porque aí se reconocerá, se recollerá, cousa que non sabemos dos recursos que podemos ter como Concello, cando o Goberno de España non aproba o seu presupuesto, non sabemos o que vai facer, e ustedes están tan tranquilos apoiando durante toda esta legislatura e o Goberno tan tranquilo sin aprobar esos presupuestos, dicíndonos que non é necesario, que pode gobernar. Eso é como se eu, aquí, quixera gobernar ao margen do pleno. Pois ustedes imagínense. Ustedes imagínense o que pasaría, que é o pleno que eu me elegi. Pois o lógico sería que me votara. O que pasa que ustedes, aunque son de outro partido, e o Goberno fai o que lle dá a gana, incumple a Constitución cando quere, e fai todo o que non debería, de todo tipo, e estamos agora mesmo precisamente na mente con moitas cousas seguramente de todos, ustedes pois se plegan absolutamente, aunque son outro partido, a fazer seguidismo. Aunque non lles fan en caso, pois ustedes fan seguidismo dese goberno. Bueno, pois alá ustedes, así lles irá, e así lles vai. Por lo tanto, creo que quedan contestadas estas preguntas. Creo que hai outras. Pregunta do BNG sobre os orzamentos do Concello de Outeiro de Rei para o ano 2026. Preguntas: cal é o motivo de que o Concello de Outeiro de Rei volva a non presentar os orzamentos en tempo e volva a prorrogar un ano máis os orzamentos do ano previo? Por que malla que a Xunta de Galicia aproba os orzamentos en outubro de 2025 e a Deputación de Lugo fai o propio en novembro de 2025, e sendo que son estes dous organismos os maiores contributos ao orzamento local, o Concello de Outeiro de Rei non foi quen aínda de confeccionar sequera un primeiro borrador de orzamentos? Por que concellos como Lugo, Rábade, Guitiriz, Begonte, Cospeito, Guntín, Palas de Rei, O Corvo, A Pastoriza, Castroverde, Mondoñedo, Monforte, Becerrea e moitos outros puideron aprobarse os seus orzamentos? O Concello de Outeiro de Rei non foi quen de presentarse que era un primeiro borrador? Bueno, pois, empezando pola primeira, que é o motivo do Concello de Rei volva a non presentar os orzamentos en tempo e volva a prorrogar. Xa eu acabo de decir fai 5 minutos. Non temos os presupostos do Estado. En principio, é verdade que despois na segunda pregunta reconocen que o Estado prácticamente non nos dá nada. O único que nos dá é a Diputación e a Xunta. Pero, bueno, o Estado ten obligacións, e non perdemos as esperanzas de que nos dé diñeiro. E nosotros hasta ahora, pois, por varios motivos, xa lle los expliquei moitas veces, unha porque aínda a estas alturas non sabemos todas as axudas que vamos ter de outras administracións, aínda non o sabemos, a pesar de que aprobaremos presupuestos, pero nos presupuestos de todas as administracións non se refleja as cantidades que van ir a cada concello, e eso saben ustedes perfectamente. Entón, é un motivo fundamental. E eu espero que nun plazo non moi largo pois os teñamos aquí para presentar e aprobar. Non como fai o Goberno de España, que a pesar de manexar a máis ingente cantidad de dinheiro de impuestos, de deuda e de financiamento europeo, pois síguese presentar os presupostos por terceiro ano consecutivo, o cual, pois bueno, porque male a Xunta e a Diputación os ten presentados e non, pois aunque a Xunta e a Diputación os ten presentados, pois eu da Diputación ainda espero algún convenio, como teñen outros de outros concellos, ainda espero que ao mellor teñamos algún convenio ou algunha axuda especial, porque vexo moitos concellos de outros colores, sobre todo, que teñen axudas especiales, e ao mellor ainda non se lles ocurre darnos algún a nós, porque non é que non nos faga falta. Bueno, tamén lle fai falta arreglar as carreteras da Diputación, e algunhas están sin arreglar, están todas cheas de fochancas, pero bueno, eu non perdo a esperanza, aunque non teña moita confianza, pero non perdo a esperanza. E os da Xunta que si están aprobados, pero as líneas de subvencións e de axudas pois están chegando, están pedidas casi todas, pero non están todavía todas confirmadas, co cual pois faríamos presupostos erróneos, non?
e algunhas outras cousas máis que podemos ter. É porque, cando pregunta, porque concellos como o de Rábade, Lugo, Rábade, Guitirí, Begonte, Cospeito, Gontín, Palas, tal, etcétera, etcétera, pois realmente, pois, cada un fai a política un pouco a súa maneira. Nosotros, desde logo, non necesitamos mirar no espello de ningún destes concellos, porque nosotros temos moito máis crecimiento como concello, calquera destes concellos que ustedes nombran, que algúns gobernan ustedes, outros non, pero nosotros temos un crecimiento bastante máis intenso e bastante máis sostenido no tempo do que teñen a maioría destes concellos. E a mí non me gusta falar dos outros concellos, que non é a miña misión, nin estou para eso. Eso só lo digo porque vexo as estadísticas de cada concello. Entón, por lo tanto, nosotros non vamos cambiar a línea. Ojalá no mes de outubro ou noviembre ou diciembre tuviéramos clarificadas as axudas de todas as administracións aquí no Concello e nós automáticamente poñíamos en marcha os presupuestos. Non habría ningún problema. Tampouco hai ningún problema en como se estamos aprobando, porque hasta agora, pois, prácticamente, sempre se van cumplindo as expectativas, sempre se van facendo as inversións e en función das axudas que podemos conseguir, e non sempre conseguimos todas as que pedimos, pois se van materializando e nunca se quedaron sin ejecutar por falta de presupuesto. E non pode decir o mismo o Estado español, o Goberno de España, o Estado non, o Goberno, porque o Estado non é o que decide, senón que é o Goberno, que ustedes apoian, uns pertenecen a ese partido e outros apoian directamente, e leva 3 anos sin aprobar ningún orzamento, o cual, aparte de ser inconstitucional, pois é unha auténtica vergonza nun país avanzado que realmente se pase olímpicamente de aprobar un presupuesto se faga o que lle dá a gana. Pero, bueno, alá ustedes, espero que os ciudadanos lles vayan poñéndonos a cada un no seu sitio como nos poñen sempre, e que ao largo do tempo, pois, seguramente esa situación se cambia, se poida corregir e poñela na línea correcta, na que debería estar sempre, de que empezar por orden, de quen ten a capacidade de financiar, de dirigir a Hacienda Pública e de establecer a inmensa maioría dos impostos, empece por aprobar o seu presupuesto, o sigan aprobando as outras administracións por ese orden, en función de que teñen cada un o seu paquete económico, poida fazer un presupuesto. Ojalá todas as administracións, volvo a decir, no mes de outubro, noviembre, collieran e fixeran un catálogo de axudas a cada concello. Dicir, oiga, mire, usted ten tanto, usted ten tanto, usted ten tanto para isto e tanto para isto. E nosotros teníamos o presupuesto feito no ano anterior. Se non o facemos así, e o facemos cas previsións que temos agora, pois faremos un presupuesto absolutamente engañoso por nosos veciños, que eu xa sei que a ustedes ao mellor eso non lles importaría, ou lles valería igual despois para criticarnos e deciros, non, presupuestaron tal, fixeron non sei que, non. Nosotros, insisto, que teño dito moitas veces, somos previsibles por nosos veciños e intentamos sempre o que se fai, o que se aproba que se faga e o que vemos que podemos facer que se aprobe, e non o contrario, porque o contrario é simplemente non ver de fume, venderlle fumo aos ciudadanos, e nosotros estamos aquí para traballar ao seu favor e para non engañalos. E creo que non temos máis asuntos e, polo tanto, vamos levantar a sesión. Esa é a súa ardía.